Benvidos ao podcast Ondas Mur. Queredes saber cal é a orixe do noso nome e que queremos transmitir? As Ondas Mur son as que transmiten as mulleres creadoras dun mundo inclusivo, igualitario e corresponsable. O noso programa é unha gran onda que transmite información sobre todo o mundo da muller rural e urbana desta mancomunidade de Verín, feito para todos aqueles que teñan curiosidade por crear un mundo inclusivo, conciliador e corresponsable. Somos a onda base portadora de moitas Ondas Mur para facelas chegar o máis lonxe posible dende o CIN, o Centro de Información á Muller de Verín. De onde sae o noso nome de Ondas Mur? Pois sae das coñecidas como Ondas FM, frecuencia modulada, necesarias para emitir un programa de radio tradicional. Esas Ondas FM, na súa definición, indícase que son unha modulación angular que transmite información a través dunha onda portadora variando a súa frecuencia. Pois nós somos esa onda portadora que transmite información. Son Sole Figueroa, en nome do CIN de Verín, douvos a benvida a Ondas Mur. Hoxe no Ondas Mur imos falar do servicio de atención temperá da Mancomunidade de Municipios desta comarca, da comarca de Verín Monterrei. Para falar deste servizo de atención temperá, pois a que nos facía falta era a coordinadora, Victoria Diéguez Camba, pedagoga, psicomotricista, hai que dicilo despacio porque a palabra ten o seu, pois xa temos connosco aquí en Ondas Mur, que é todo un placer pois poder falar cunha persoa que ten unha longa historia detrás deste servicio de atención temperá, e nada, damos xa benvida. Moitas gracias. Imos empezar, pois, precisamente, pois, que é o SAT e cando se fundou aquí en Verín? Bueno, o SAT é un servicio de atención a nenos e nenas entre 0 e 6 anos que teñan algunha dificultade ou podan tela con respecto ao seu desenvolvemento. Fundouse en 1992. Xa ten uns aniños. O sea que fai agora 33 anos. Sí. E, bueno, a evolución durante estes anos empezáronse creando un pouquiño os servizos. O noso foi o cuarto en Galicia. Vale. Foi o cuarto, hoxe hai 51. Bueno, entón, sodes dos veteráns. Sí. A que concellos presta servizo? Pois presta servicio a todos os concellos da mancomunidade. Vale. Castrelo do Val, Cualedro, Laza, Monterrei, Oimbra, Verín e Vilar de Bos. Perfecto. Que profesionais están aquí ao fronte? 3 profesionais, porque é un requisito ademais básico que require a Consellería de Política Social que haxa mínimo 3 profesionais. Hai unha psicóloga especialista en desenvolvemento infantil e atención temperá, hai unha pedagoga logopeda, especialista en trastornos da linguaxe, atrasos da linguaxe, e eu que son pedagoga psicomotricista, que estou máis especializada en psicomotricidade. Ben, perfecto. Cantas familias levas atendido nestes anos de servizo? Pois mira, máis que o número global de familias, creo que é importante sinalar que a media veu sendo ata... Eu marco a pandemia como un punto crítico, digamos. Sí, facémolo todos. Sí, non? Se é parte da nosa historia. Quizás hasta o 2021 a media de casos o ano oscilaba de 95 a 100 casos. Pero de 2021 para cá aumentou moito. E agora estamos nunha media que vai entre os 110, 112 casos e con lista de espera. Ui, iso é moito, non? Sí, moito. Que programas ten o SAT? Mira, o SAT é fundamentalmente un programa asistencial, é dicir, as familias e os nenos acuden pois diariamente, bueno, quero dicir, con pautas diferentes, porque uns nenos veñen unha vez por semana, outros nenos veñen 2, outros 3, dependendo das súas necesidades. Vale. Entón, é fundamentalmente asistencial, digamos, para entendernos, tipo ambulatorio, digamos, non? Vale. Hai un tempo para cada neno, para cada familia. Pero a maiores disto, colaboramos co programa de portas abertas para nenos con necesidades educativas especiais. Sí. Por outro lado, temos o programa de estimulación acuática na piscina climatizada. Ben.
que é un programa que iniciamos xa hai unhos anos, quizás foi no 2018, por aí, e foi unha colaboración entre a Mancomunidade e o Concello de Verín, firmaron un convenio, Sí. a proposta nosa, Vale. de que os nenos que asistían a atención temperá puideran ir en horario compatible, claro, Sí. cos traballos dos pais, acompañados do seu pai ou da súa nai a actividades de estimulación acuática. En principio, o programa abriuse solo para nenos que tiñan algún atraso motor, algunha discapacidade de tipo motórica. Pero ocurriusenos que igual o programa, o sea, era tan beneficioso para eles que se nos ocurriu a abrilo a outro, o sea, a máis nenos, quizás a todos os nenos, a posibilidade de que todos os nenos que veñen a atención temperá teñan digamos, a opción de ir ou non, sí, ao programa de estimulación acuática. E comprobamos que, como nos sospeitábamos, era beneficioso para todos, para os nenos con alteracións na conducta, para nenos con alteracións na motricidade, para nenos con discapacidade tamén, Sí. e en eso estamos, o sea, seguimos co programa. É un programa moi valorado polas familias. A verdade é que sempre se di, non, que o medio acuático, o sea, Sí. todas as actividades con auga para os nenos Sí. son moi beneficiosas. Moi beneficiosas. A experimentación da flotación, o disfrute ao lado do seu pai ou da súa nai, Claro. Pues, a familiaridade co medio acuático, os inicios da natación, o conservar o reflexo glótico, que é moi importante nos nenos, que nacemos con un reflexo para non afogarnos, claro. Sí. E ese reflexo, se non se pon en práctica, o sea, se non se sigue practicando, acábase perdendo. Entón, nos ao principio damoslle aos pais unhas pautas cando os nenos son moi pequeniños para que, utilizando o baño cotidiano, axuden a que non se perda ese reflexo, e despois na piscina, pois colaboran para que claro, iso continúen e poidan ter mellor experiencia, non? Mellor resposta na auga, sí. Perfecto. E cales son as demandas de atención que máis se solicitan aquí no SAT? Fundamentalmente emocionais, de conducta, socioemocionais, sí. De comunicación e linguaxe, pois atrasos na emisión de palabras, dislalias, e tamén algún pequeniño atraso, máis pequeno, máis grande, no desenvolvemento da motricidade. Pois nenos que tardan en facer os cambios posturais, en facer arrastre e gateo, ou en conseguir o equilibrio. Ben. Que tipo de problemáticas ou demandas de atención realizan as familias habitualmente? Primeiro, o sea, digamos que nos primeiros anos do SAT eran máis problemáticas quizás máis serias, digamos, máis notables á vista. Vale. Pero gradualmente tamén, teño que decir, pola colaboración das pediatras de Verín, se empezou a mandarse aos nenos para prevenir. É dicir, en canto é suficiente con que unha familia teña dúbidas con respecto ao desenvolvemento do seu fillo para acudir ao SAT. Que un problema pequeniño se pode solucionar con unhas pois ben. Que necesita tratamento máis tempo? Ben. Entón, digamos que a afluencia foi maior a medida que se fixo máis fincapé na prevención. Claro, é o que estaba pensando eu, que o mellor antes, cando chegaban aquí, xa era con un problema, como dis ti, máis que evidente, e agora esa prevención pode, pois como di a propia palabra, non? Axudar a evitar ou incluso moderar, non? Sí, exacto, así é. Ben. Dispoñedes de adaptación do horario para favorecer que as familias poidan traer aos nenos a estas intervencións ou unha tarde a semana, non sei. Sí, temos 2 tardes a semana. Temos 2 tardes a semana en horario de 3:30 a 7:30 para conciliar, para axudar a que concilien as familias. De todos xeitos, nos tratamos sempre coa familia de adaptarnos as súas necesidades, digamos, dentro do que é o posible, claro, porque hai moita demanda, entón non sempre é posible, pero, bueno, na medida do posible sí que tratamos de adaptarnos. Porque nestes programas que estamos facendo de Ondas Mur, co Centro de Información á Muller de Verín, tamén o importante que intentamos transmitir tamén é esas necesidades que hai
de poder conciliar, non? Para Sí. poder chegar a ese nivel de corresponsabilidade que falamos, Claro, que é tan difícil de acadar, é moi difícil de acadar, ademais, polos horarios Claro. imposibles que temos a de veces. traballo De principalmente. traballo, sí. Por sí, iso sí. preguntaba isto do horario, porque se ainda por riba tes un neno con un problema nunha idade tan temperá, non? Porque teñen unha dependencia total e absoluta dos pais, Sí, e necesitas ainda por riba pois solucionarlle un problemiña, esa adaptación do horario tamén pola vosa parte tamén é moi importante para esa conciliación Claro. e demais, non? claro, sí. Ben, Sí, así. falamos de 30 anos de intervención, co cal, pois tela, non? Mm. Que me podes contar en canto aos cambios a nivel de, pois precisamente, de corresponsabilidade das familias? Participan igual nais e pais? Como A ves? ver, eu penso que cambiou moito dende a corresponsabilidade. Nos primeiros anos acudían, eu diríache casi exclusivamente nais. Nais. Os primeiros anos de funcionamento do SAT. Pero dende hai quizás 15 anos para cá, Sí. e os últimos máis, sí que están xa acudindo máis os pais. Ben. O ven acompañando, o ven o pai e nai, sí que é certo. De todos os xeitos, creo que aínda sigue sendo máis... Territoriais, non? Sí, sí, O sea, sí. podemos Aínda falar que nas sesións que facedes Sí. implícase máis, o mellor a nai ou pai. Non creo que este tanto no nivel de implicación, que cuando acuden os pais implícanse igual que as nais, como nas veces en que acompañan a nai. E tamén que son as nais as que, fundamentalmente, estou dicindo, Sí. fundamentalmente son as nais as que renuncian ao traballo, piden excedencias, tratan de reducir xornada Claro. para poder atender as necesidades dos O nenos. sea, que ao final a renuncia é maioritariamente por das parte nais. da nai. Sí. Tamén supoño que cando se detecta un problema deste tipo, o problema tamén lles afecta a súa vida persoal como pais. Entón, pois, neste caso, como estás dicindo, é que a nai quen asume o Sí. maior grado de vamos a intentar poñerlle remedio ou axudarlle ao neno a solucionar o tema, non? Sí, renunciando Renunciando á súa parte de... Sí. Segundo a túa experiencia neste tema da a conciliación e a corresponsabilidade, no caso de familias como estamos falando, non? Sí. Con nenos con algún tipo de problemática, que retos afrontan como familia? O que eu che estaba preguntando, Si falamos non? da discapacidade, Sí. en concreto. Sí, por exemplo, na discapacidade. Sí, no caso da discapacidade, aunque a maioría dos nenos que veñen agora ao SAT non teñen discapacidade como tal, é dicir, Vale. son unha minoría, gracias aos... A este programa preventivo, non? Exacto. Ben. Entón, é un número minoritario de nenos con discapacidade. Pero cando nunha familia aparece un neno con discapacidade, unha nena con discapacidade, os retos que se presentan son moi variopintos e complexos. O primeiro reto é emocional. Claro. Cando esperas un bebé sano. Xa. Entón, cando un neno nace con problemas, sexan máis grandes ou máis pequenos, é como que se ten que afrontar un proceso de dó. É dicir, a renuncia ao fillo sano e a aceptación do fillo con un problema. A asimilación é moi importante. Sí, hai un proceso. Hai un proceso a veces longo. Xa. E necesitan ser acompañados. Por iso é moi importante como se dá a noticia. É moi importante que a familia este nun ambiente de acollemento, de escoita, de aceptación. Sí. É moi importante poñelo en contacto con outras familias que pasaron por o mesmo. Entón, son retos emocionais moi potentes. Pero non só emocionais, son económicos. Claro. Tamén. Son Son nenos que comentaba requiren... antes, que é un golpe forte para unha familia. Sí, moi forte. Cuando ademais implica a veces que un pai ou unha nai renuncien ao seu traballo ou reduzan a xornada. Sí. Por iso que teñen que ter moito apoio de todas as institucións, moito apoio. Son retos económicos, son retos sociais, ás veces non teñen unha rede de apoio social como a familia extensa cerca. Xa. No rural temos máis sorte en eso, quero decir, ves diferenzas, non? Sí. No medio rural hai unha rede de acompañamento familiar extenso
que é moi importante. Incluso veciñal, ao mellor, non? Incluso veciñal. Porque ás veces non ten por que ser só a E familia. despois non só eso, a proximidade dos servizos, estar cerquiña da casa, poder... Eu por iso considero tan importante. O sea, para min, a atención temperá, o servicio de atención temperá é un dereito fundamental de cualquier neno. De cualquier neno naza donde nazca. Xa. Entón, se unha familia ten que desplazarse a recibir atención temperá a 70 kilómetros, a 100 kilómetros, estamos lle poñendo outro atranco a maiores. Sí. Entón, pois eso, son retos emocionais, económicos, sociais, de todo tipo. Son nenos que a veces requieren ir a consultas frecuentes, viaxar a Ourense. Claro. E entón, eso implica para a familia. Normalmente nas consultas que facedes, que duración teñen ou nunca podedes saber moi ben como vai a cousa? Duración en cuanto a sesión, sí, dices? A sesión, sí. Bueno, nós temos unha parte da sesión que é atención directa ao neno. O sea, tratamos de adaptarnos a cada dificultad, a cada problema. Hai sesións que son compartidas, porque, por exemplo, na miña área que é a psicomotricidade, o que eu fago cos nenos, por exemplo, nas colchonetas, o tipo de exercicios e de actividades que fago, eu prefiro que estén os pais dentro da sesión. Claro, porque despois tamén incluso poden replicar algún deses exercicios nas súas casas, non? Claro, efectivamente, e ver como se fan. E, por exemplo, a min gústame comentar que cando ocurriu da pandemia, nós como temos un trato tan directo coas familias e cos nenos, tan directo, e o noso traballo é presencial, pois no caso, o sea, cando ocurriu da pandemia, da noite para mañá nos dicen non podedes atender. Claro, como afrontaste? A min isto non se me olvida porque para mí foi un choque enorme. Que vamos facer agora? É dicir, non sabemos hasta cuándo, non? Entón, pero cando comento con outros profesionais e outras profesionais do ámbito da atención temperá, curiosamente, se falar entre nós, ocurrísenos a todos o mesmo. Sí, é dicir, non podemos deixar as familias abandonadas, non as podemos deixar. O noso traballo é fundamentalmente presencial, entón, que podemos? Pois usar a tecnoloxía. Usar a tecnoloxía a servizo da xente. Entón, abrimos os nosos teléfonos personais, puxémolos a disposición das familias, eles contactaban con nós, enviábannos vídeos, nos íbamoslle comentando, pois ora faz isto, ora faz aquilo, ora proba con aquí. Estuvemos con un contacto permanente cas familias nunha situación que para todos era moi dificultosa. Moi difícil, además pensando iso, nenos pequeniños, donde un mes é un cambio enorme. Moitísimo tempo, un mes, claro. E entón, pois, sí que nos fomos adaptando, igual que nos adaptamos na época da pandemia, e iso despois enseñounos moitas cousas para ahora, porque ahora seguimos nos mandando vídeos. O sea, entendes? Algo que se fixo como unha idea puntual, perpetuouse. Pero bueno, a nosa intervención é fundamentalmente en sala e presencial, e despois traballar coas familias para que na casa pois apliquen as pautas que acordamos con eles, porque nós partimos de un plan de traballo acordado coas familias. Claro. Non se fai nada co que eles non estén de acordo. Vale. E ademais que supoño que todo isto necesita unha continuidade, como ti mesmo estás dicindo, ou seja, non é só vir a sesión, senón que despois tamén na casa os pais teñen que seguir traballando, supoño. Sí, é que fundamentalmente a atención temperá é eso, é dicir, intervir cas familias e cos nenos para que despois eso se estenda a casa. Non se trata tanto de un tratamento diario e permanente, sino unha intervención que despois se continúe na casa. Claro. Xa estábamos falando, non, de que cambios houbo, non? Porque era unha das cousas que che ia preguntar neste día a día que tendes aquí no centro en Verín, que cambios sociais estades observando nas familias que consideres que debemos prestarlle atención. Supoño que o uso das tecnoloxías, non? Por exemplo, que non estabas falando dos vídeos, hábitos de saúde, tempos de cuidados, que nos podes contar desto? Sí, bueno, con respecto aos tempos de cuidados, eu sigo pensando que os horarios que temos no Estado español son imposibles. Son os horarios que son casi incompatibles co da atención aos nenos. É dicir, se tú tes unha xornada de traballo partida, a ver, un neno 8:30, 9 ten que estar en cama. Xa. Entón, difícil de conseguir. É moi difícil. E con respecto ao das tecnoloxías, sí que me interesa decir que
vimos observando un abuso do uso da tecnoloxía, o sea, do uso das pantallas cos nenos. Un gran problema, sí. Un problema moi serio. Estamos vendo casos de nenos moi pequeniños xa con conductas adictivas coas pantallas. Sí. Sí, moi pequeniños. Incluso de meses. Pequeniños cando estás... Estamos falando de meses. De meses? Sí, nenos aos que se lle pon un móvil diante para que coman, para que estén entretenidos, Sí. para que non molesten. E claro, eso, é dicir, a velocidade a que van as imaxes nunha pantalla é moito máis exagerada Sí. que a velocidade dos acontecementos que nos rodean. Por lo tanto, o neno acostumbra, ou a nena acostúmbrase a recibir impactos visuais moi potentes, con moita luz e moi rápidos. Entón, todo o que queda despois fora, o sea, por debaixo dese umbral, non o perciben. Entón, temos nenos con síntomas de falta de atención, falta de mirada recíproca, moita excitación nerviosa, bueno, son síntomas de unha conducta adictiva coas pantallas. Entón, mira, si dende aquí podemos facer un chamamento a que non se utilicen en absoluto as pantallas con nenos pequenos. Pois iso é importante tamén Sí. contalo, porque, a ver, os móviles están na nosa vida, Sí. Non se van a ir para... Sí. Por desgracia ou por sorte, non sabemos aínda moi ben calibralo según quen cho diga, pero sí que, pois, non ser conscientes, non, do problema que se pode xerar nun neno. O daño, sí. O Un daño daño... a veces irreversible. O sea, que pode ter problemas... Sí, pode ser irreversible. Sí. Sí, porque o contacto visual dun neno co cuidador, cuidadora, ca nai, o contacto visual, a comunicación... Cando falas de contacto visual é que non te vexan directamente a cara. Sí, que non te mire. É dicir, o contacto visual é a mirada Sí. significativa, a mirada con emoción, que un neno... porque a intencionalidade comunicativa nun neno está desde que nace. Tú a un Sí. bebé sacaslle a lingua e el saca a lingua. Sí. Entón, Son un pouco mimos. Sí. E copian, non? sí, Imitan. cousas que se fixeron tradicionalmente sin ser moi conscientes do que eso implicaba, Sí. o falarlle en diferentes tonalidades de voz, o de buscarlle os olliños cos nosos ollos. O que percibe o neno primeiro son o triángulo que fan os ollos ca boca. Vale. Entón, todos os movimentos das cellas, dos ollos, da boca, eles están moi atentos desde que nacen. Nacemos preparados para captar. Non? Vale. E un cuidado, o sea, o pai, unha nai que este atenta ás demandas do seu bebé, sabe cando chora, porque... Sí, acaba entendendo ese código, non? Claro, código. Entón, aí está o atisbo da comunicación. Entón, está moi ben, pero iso vaise complexificando a medida que os meses van pasando. Se un neno pomos diante dunha pantalla, Xa. a pantalla non devolve a mirada emocional, Non. non devolve o xesto, e aí estáse perdendo moitísima información e moitísima interacción. Entón, eso altera toda a percepción, a interconexión da mirada, a emoción, o intercambio emocional, altera todo. Entón, pode chegar a facer un daño irreversible. É curioso, porque estamos falando, falábamos antes de que na pandemia pois foi moi importante ese uso dos móviles para poder mandar os vídeos, para poder vos botarlle unha man e tal, e como ao mesmo tempo unha ferramenta tan útil pode ser tan destructiva despois mal usada. No uso por parte dos nenos. Os nenos non deben usar nunca, non deben estar diante dunha pantalla, non deben estar, bueno, hasta unha edad, sobre todo, non poden estar diante dunha pantalla, nin unha pantalla sustituye. A min me decía unha vez un pai que o meu neno é moi listo, na pantalla explota os globos. Xa. Sí, é que eso fai un chimpancé. Claro. Claro, a veces falamos de listezas de nenos sin saber... Eso é un traballo mecánico. Claro. Que non ten ninguna implicación, nin socioemocional, nin de calidade. Entón, a ver... Claro, que hai que ter moito cuidado e, sobre todo, iso, pois, o aviso que nos lanzas xa neste Ondas Mur de cara aos pais e nais con bebés e con nenos pequeniños, que as pantallas, entón... Que me enterei fai pouco, que hai incluso un soporte para porlle a pantalla, o móvil, na silla de paseo. Alá. É que me parece, o sea, me parece espantoso.
É o Eu colmo dos... coñecía É para dicir, poñer nos asientos dos coches, para poñer as películas e máis, pero... imagínate cando tú sales con un bebé de paseo, si ten unha pantalla de diante, o ángulo visual o sea, o párpado hacia baixo, pérdida de campo visual, os árboles, os Si xa non paxariños, ve nada a máis. xente, os coches, a xente que se move. Entón, para que saes de paseo? Non sei, era a pregunta que se me sí. plantexa ahora mesmo a mí na miña cabeza Así se lle pos unha pantalla o colmo nun do carriño, absurdo. claro, para que saes de paseo? Sí. Non ten moito sentido. Pois temos esas eivas, non? Eses problemas que poden acabar sendo cousas moi graves, como nos estás dicindo, incluso con danos irreversibles, que hai que ter moito cuidado con iso. Falábamos desas necesidades ou cambios sociais, falamos do uso das novas tecnoloxías, eses peligros, o tempo de cuidados, por iso, por non ter máis tempo para atender. Hábitos de saúde? Bueno, penso que agora a atención pediátrica aos nenos é moi boa. Entón, eu penso que as familias pasan, salvo excepcións que eu ahora mismo ni siquiera coñezo, Vale. pasan todos os controles pediátricos, de vacinación. O sea, que hai todo... Sí, aí en que ese non hai... sentido sí se mellorou moito. Vale. E a ti, Vitoria, a nivel persoal, podes facernos unha valoración da túa carreira dedicada a este servicio, a estes anos de dedicación que levas tan importantes para tantos nenos de aquí de Verín e da comarca? A ver, é complicado porque son moitos anos, non teño sentimentos encontrados. Por un lado, dediquei a miña vida á atención temperá, que é o que máis me gusta, e que en principio non pensaba, porque eu en realidad iba a me dedicar máis ben á orientación educativa. Fíxate. Pero xurdiu isto no camiño, non? Entón, pois, para min é unha satisfacción enorme ter colaborado na creación tamén da rede de servicios de Galicia, porque os ser os primeiros servicios sí que contaban con nós para tomar ideas, para suxestións e todo isto, e un pouco contribuímos, creamos unha asociación de profesionais de atención de verán Galicia, traballamos nos protocolos de atención, coordinación e derivación, e en ese sentido, quero dicir, o feito de ter estado tantos anos dedicada á atención temperá foi moi satisfactorio. E disfruto moito o meu traballo, é dicir, para min o meu traballo é un disfrute permanente, require retos constantes de actualización, de modificación, de todo, pero para min é un traballo moi adictivo, falando de vicios. De adiccións. Sí, pero por outro lado, ainda me dá pena, non, que haxa partes do territorio que non teñan atención temperá. É dicir, hai 51 servizos e que se foi cubrindo máis territorio no país, pero hai zonas que aínda non contan con un servizo de atención temperá. Iso tamén é unha espiñiña, non? Para min, sí, eso é un hándicap. Por outro lado, pois tamén o feito de que últimamente se estén privatizando moitos servizos de atención temperá, é dicir, que haxa a opción de subcontratar servizos de atención temperá. Claro. Dende o meu punto de vista, este é o meu punto de vista. Sí, evidentemente, estamos preguntando a tua opinión. Sí. Dende o meu punto de vista ten que ser un servizo público de xestión pública, ao que teña acceso cualquier neno, cualquier nena, este onde este, no medio rural, no medio urbano, máis lonxe ou máis cerca de un... Cada neno debe ter un servizo de referencia na proximidade do seu domicilio. E penso que non pode ser un servizo que este privatizado. Estaremos de acordo en que unha empresa, lícitamente, en beneficios e non como servizo. O sea, ten que ser servizo. E para ser servizo de calidade ten que ser público, de xestión pública. Esta é a miña opinión. Bueno, pois iso que che pedíamos, a tua opinión, evidentemente. Algunha historia ou alguna destes, pois iso, 30 anos que se din rápido, e que fostes, polo que me estás contando, pois un pouco un campo de probas, non? Servistes de exemplo e un pouco de batería de ideas para outros servizos que se montaron despois en toda Galiza. Algunha historia que che quedara aí que digas, isto gardo aí como un bon sentimento, algunha cousiña que ti destaques? Moitas historias. Podes contarnos algunha, a ver que se che ocurre? Moitas. A loita... E que se poida contar, claro. Sí, para min estar ao lado de familias que
que tuveron un neno ou unha nena con discapacidade e velas loitar e acompañalas en momentos moi duros. Xa. Iso é algo que eu guardo, pero en cada un, non podría decir unha en concreto, porque foron moitas. Vale. Entonces, para min, foi un reto emocional bastante forte, Sí. pero moi gratificante. Ver como un neno, a pesar dos pronósticos que hai en principio, avanza, unha nena, non? Sí. Avanza, consigue retos que consigue avances que nin siquiera te podías imaginar. Eso é moi, moi, moi satisfactorio, moito. E o feito de eu das familias só podo falar ben en xeral, é dicir, eh, sempre poñen todo da súa parte e moitas veces hai que cuestionarse se o mellor cando un tratamento non vai todo ben, que eu primeiro que me cuestiono é en que me estou equivocando, porque o mellor sí que nos estamos equivocando no enfoque ou hai que graduar máis polo miúdo os obxectivos. De entrada hai que pensar sempre, porque unha familia o que quere é o ben para o seu fillo ou para a súa filla. Entón, hai que crear un clima na que se podan expresar, de confianza, no que nos podan decir, mira, ahora de momento non podo facer isto, vale, bien, vamos a ir pouquiño a pouco, vamos a velo de outra maneira. Entonces, guardo moitas historias, pero por respeto á súa intimidade e como aquí nos conocemos todos, eu non quero dar datos de naide, nin datos que se poda, xa, sabes que se poda, pero eu teño moitas historias, moitas que son moi emocionantes. Están feitos, algunhas veces non teño escoitado falar, non, de que parece que están feitos de outra pasta, cando unha familia ten que afrontar un reto desta maneira con un bebé que tiña uns problemas dunha discapacidade ou outros tipos de problemas, están feitos de outra pasta, non? Aí ese empeño, non? Non sei se están feitos de outra pasta ou a vida os pon en situación de desenvolver estrategias que de outra maneira non desenvolverían. Entón, un neno con discapacidade ou unha nena con discapacidade enséñanos moitas cousas cada día, moitísimas. Entón, reclamo tamén desde aquí que a sociedade se faga máis inclusiva, a educación se faga máis inclusiva, que nos fagamos máis tolerantes ante a discapacidade, ante a diferencia. É dicir, porque a un neno se lle exixe ser extrovertido, andar o ano, falar os 2 anos, pois non, hai diferencias individuais e hai que estar abertos e hai que toleralas. Claro. E teremos que adaptar o sistema educativo, a sociedade, temos que adaptar a diferencia. Entón, a veces, en ese acompañamento que facemos as familias, tuveron que pasar momentos moi duros de rechazo, de discriminación. Sí. Non, iso está claro. Entonces, iso está claro. Deberíamos traballar moito a tolerancia en todos os ámbitos. Pois mira, porque enriquece. Claro, a parte da corresponsabilidade, a tolerancia. Estou de acordo contigo, que hai que engadilo nese día a día de cousas a ter en conta importantísimas, tanto na educación como no día a día, na vida de todos nós. Victoria, nós dende o CIN de Verín consideramos pois de vital importancia facer fincapé na túa carreira dedicada a carón dos nenos dende que nacen ata os 6 anos nesta comarca, unha profesión dedicada en definitiva aos coidados e que, pois, de alguma maneira, pois queremos recoñecer e agradecer a tua traxectoria profesional pois con este espazo que hoxe dedicamos ao servicio de atención temperá en este Undasmur. Por iso, pois iso, o único que podemos decirche é grazas por todo o teu esforzo, toda a túa dedicación e ese cariño, non? Que se nota cando se fala contigo e que seguro que día a día, cando estás atendendo pois os nenos desta comarca. Moitísimas grazas por estar hoxe connosco en Ondasmur e que, bueno, que sigas facendo todo este traballo, que sigas colaborando, non? Sí, por suposto. E facendo máis cousiñas. Por suposto, sí. Graciñas, Victoria. Un placer. Ondasmur. Aproveitando esta entrevista, quería manifestar o meu cariño, o meu reconocimento á labor da miña compañeira Luisa Cid Domínguez, que estuvo durante 33 anos traballando no SAT e que se xubilou recentemente.
ela, para min, sempre terá un recordo un recordo no traballo imborrable. Dedicouse con moitísima vocación ao traballo, fixo un traballo maravilloso, reconocido por moitísimas familias. Tamén se dedicou ao que realmente lle gustaba durante estes 33 anos e vouna extrañar moito, vámola extrañar moito. Entón, bueno, quería dende aquí reconocer o seu traballo como boa compañeira tamén que foi, que sigue sendo amiga, e a miña admiración sempre. Ondas Mur.